entrei na literatura galega desde moi nena. Eu recordo que, claro, cando tiña 5 anos eu non sabía falar galego. Falaba castelán, na miña casa se falaba máis castelán que nada. Pero tiñamos unha finca perto de Vigo e o caseiro daquela finca non sabía falar castelán. Entón meu pai díxome, tes que entender a Antonio, porque mira, aprende das palabras que el di, porque esta é a tua lengua. Entón, cando fun máis, pasaron os anos, e aos 16, entre 16 e 17 anos, comecei a facer cantigas curtas, incluso pensaba que se podían cantar. E certamente agora están cantadas por unha irmá de Mercedes Ruibal. E así comecei a escribir en galego. Comecei a escribir en galego. O segundo libro foi en castelán. É un recordo da miña tía. O terceiro libro está escrito en Bos Aires, en castelán. E o cuarto libro, O Canaval de Ouro, tamén está escrito en galego. Tiven que durante unha época da miña vida escribir en castelán porque non se podía publicar en galego. E a partir de que se pode publicar en galego, xa non escribo máis que en galego. Este é un pouco a miña historia da poesía.